Boa tarde. Boa tarde. Benvidas e benvidos ao Museo de Pontevedra. Don Enrique Monteagudo, presidente da Real Academia Galega, don Rafael Domínguez, vicepresidente da Deputación de Pontevedra, profesor Ramón Villares, académico e querido profesor de moitos de nós. É para nós unha honra que a sección de Historia da Real Academia Galega escollera o museo como sede da xornada que abre o seu ciclo Momentos da Cultura Galega. A Academia elixiu a Castelao como protagonista desta primeira xornada, confirmando o seu papel como eixo arredor do que se configura boa parte da historia cultural e política do século XX en Galicia. É unha elección oportuna por estarmos a celebrar este ano, no 2025, o ano Castelao, conmemorando o 75 aniversario do seu pasamento. Pero tamén porque o seu pensamento, a súa obra artística e literaria e a súa acción política seguen a apelarnos hoxe a todos nós. Os anos de exilio, nomeadamente a última década da súa vida, que pasou principalmente en Buenos Aires, con unha etapa clave na biografía de Castelao. Alí, ao tempo que esmorecía físicamente, agrandábase a súa figura como gran referente da defensa de Galicia, da República, unha dimensión que non deixou de medrar logo da súa morte ata os nosos días. Os seus anos en Buenos Aires, a pesar do pouco tempo e escasos folgos que lle deixaba a súa dedicación á política e a súa saúde dedicada, foron tamén tempo de produción creativa, debuxos, pinturas e, sobre todo, a ocasión de pechar e publicar algúns dos seus máis importantes textos. Co Pensamento en Galiza, publicado como sempre en Galiza, Os vellos non deben de enamorarse e As cruces de pedra na Galiza. Algúns destes aspectos son os que trataremos nas intervencións de hoxe, que non esgotarán o moito que se pode afondar nesa década de exilio en Argentina, pero que, sen dúbida, achegarán puntos de vista estimulantes para quen queira afondar. Quero agradecer a todas as persoas participantes nesta xornada a súa presencia no museo. A Xosé Manuel Núñez Seixas, catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago, e especialmente ao profesor Ramón Villares, director da sección de Historia da Real Academia, e a Enrique Monteagudo, o seu presidente, por facer unha vez máis desta casa a súa casa. Aquí está a memoria de Castelao, os seus documentos, a súa biblioteca, a súa obra plástica e literaria, e aquí está a vontade de honrar, investigar, debater e difundir a súa obra. Grazas á Real Academia Galega por entendelo así. Moitas grazas a todos. Moi boa tarde, vou ser moi breve, señor vicepresidente da Diputación, directora do Museo e colega da Academia Ramón Villares, boas tardes a vos por achegarvos nesta heroica tarde, digo heroica porque realmente para sair da casa hoxe que hai que coller folgos, para participar nesta sesión que recordo a Castelao, que organiza a sección de Historia da Real Academia Galega. A verdade non se precisa de elaborar unha xustificación moi requintada para explicar por que a Academia Galega honra a Castelao neste ano que as institucións declararon como ano na súa memoria, porque ademais o ven facer a Museo de Pontevedra, como nos acaba de recordar a súa directora, é un dos centros, é o centro realmente onde máis obra de Castelao se conserva, o custodio en boa medida da memoria e do patrimonio material e artístico de Castelao. Agora mesmo eu acabo de vir de revisar os dous orixinais da obra de teatro Os vellos non deben de enamorarse, que realmente fascinantes, que espero que, grazas ao apoio da Diputación, poderemos ver publicados pronto. E teño traballado en moitas ocasións, comezando por cando fixemos aquela edición crítica de Sempre en Galiza, en que estábamos, entre outros, o profesor Villares e eu, no equipo que a elaborou. Por tanto, como digo, non creo que necesitemos unha moi elaborada xustificación disto. Para cortar un pouco a presentación e dar lugar ás intervencións, simplemente agradezo á Deputación de Pontevedra polo seu apoio á Academia, o Museo por acollernos hoxe, os profesores que nos van a acompañar e a todos vos por estares aquí. Moitas grazas.
Hola, boas tardes, autoridades e todos os presentes. Só direi dúas palabras para manifestar o meu contento porque non podía haber outro lugar mellor que este para falarmos de Castelao, que non fose o Museo de Pontevedra, en certo modo tamén a propia cidade de Pontevedra, de modo que aquí se xuntan moitos afectos e moitos recordos que el tiña e que tamén os seus estudiosos e os seus leitores e todos os que o coñeceron ou que coñecemos de forma inmediata por os libros debemos facer presentes agora. Realmente Castelao tivo 3 lugares onde morou bastante tempo e onde deixou unha pegada moi grande. O primeiro foi Rianxo, naturalmente, alén da Argentina, onde estivo alá na Pampa un tempo non moi extenso. O segundo foi Pontevedra, que creo que marcou a súa vida para sempre. Nesta boa vila morou 20 anos e aquí se formou non tanto artísticamente, pero sí intelectualmente. E tivo algúns profesores informais, poderemos decir, como Lozoda Diegues ou como Sánchez Cantón e outros, que lle deron eso que el considerou algún tempo, cando se refería ou lle escribía a risco, eu son o outro eu teu. É dicir, que el realmente se formou intelectualmente e políticamente sin estar nunha militancia práctica e activa en Pontevedra. E finalmente, os últimos 10 anos morou en Buenos Aires. E Buenos Aires, onde casi non fixera máis que pousarse do barco, baixar do barco e volver a coller o seguinte, a fins do 19, principios do 20, foi onde desenvolveu unha tarea que foi superior, penso eu, a que fixo en Pontevedra e, desde logo, a que fixo tamén en Rianxo. E é desta última da que nos vamos ocupar, inaugurando aquí tamén unha serie de sesións que serán anuais, máis ou menos, que chamamos Momentos da Cultura Galega. É dicir, para chamar a atención sobre figuras, obras, institucións, en fin, é un pouco laxo isto, pero que na tradición da historia intelectual europea costúmbrese a reivindicar moito esta idea, e creo que tamén nos temos que non só falar das persoas, a veces tamén das obras que fixeron, do contexto no que se fixeron, e, naturalmente, tamén da repercusión que tiveron no adiante. E a de Castelao, neste sentido, foi extraordinaria. Non vou xa adiantar o que os meus ilustres colegas dirán nesta sesión, pero é evidente que en Bos Aires Castelao fixo traballo intelectual, traballo político e traballo societario. E é destas 3 cousas que se vai falar aquí. Traballo intelectual que non o desenvolveu, non o iniciou ali, que fora iniciado moito antes, quen dice que en As Cruces de Pedra, ou sobre todo sempre en Galiza, que xa levaba moitos anos traballando nel. Desde logo, o traballo político foi superior, penso eu, ao que fixo durante a República, especialmente durante a Guerra Civil, que foi el, xa na Guerra Civil, o verdadeiro líder do galeguismo republicano galego na península, na parte republicana, e despois en Bos Aires, naturalmente, exerceu ese papel, pero foi capaz de darlle unha forma institucional co Consello da Cultura, co Consello de Galiza, que, no fondo, é a obra máis difícil e quizá máis esquecida, a que realmente lle dá máis valor á obra á executoria política de Castelao desde aquel até hoxe, por máis que hoxe non existe o Consello de Galiza, nem moitas outras cousas. De modo que, por todo isto, por ter ali publicado, ademais, esas 2 obras singulares que somos sempre en Galiza e As Cruces de Pedra na Galiza, ben merece que se considere. Creo que non poderemos facilmente repetir momentos con tal densidade como a que hoxe vai ter con Castelao, pero vamos a intentar que non este moi por abaixo. Pero, bueno, para empezar, creo que Castelao, Pontevedra, Museo, é o mellor marco, e por todo isto estou moi agradecido á acollida do museo e tamén a que os meus colegas de mesa participen nesta sesión de Pontevedra hoxe. Grazas. Bueno, boas tardes por dicir algo. Dá un pouco de vértigo estar aquí sentado con estas cabezas pensantes, a verdade. 100 anos vai cumplir de aquí pouco o Museo de Pontevedra e unha das primeiras medidas
das que eu me sinto realmente orgulloso é nomear unha muller por primeira vez en 100 anos como directora de museo. Dende logo, estou francamente contento co traballo que está desenvolvendo a directora, pero temos feito moitas cousas. Temos recuperado a Bienal de Pontevedra, temos dous retos enormes, que son Santa Clara e os edificios centrais que van cambiar a contorna e a cara do Museo de Pontevedra para os próximos 100 anos, pero unha das cousas das que levamos moito tempo traballando e que nas próximas semanas se vai asinar é que veña a Pontevedra a derradeira lección do mestre de Castelao e que vai a estar aquí exposto durante 3 meses do verano do 26. De aquí unhas semanas vamos ir a Bos Aires a asinalo. E traer este cadro non é casual, é fruto de traballo e, sobre todo, é fruto dunha intención. A primeira intención é que ese cadro dialogue co resto das obras de Castelao. Temos aquí a maior cantidade de obra de Castelao e, dende logo, poder ver o seu original, o pé do cadro argentino, o cadro de Bos Aires, creo que é moi importante. O segundo, é moi importante, é para afondar na figura de Castelao e da obra de Castelao. En terceiro lugar, é para falar do que lle sucedeu a Castelao, falar de memoria histórica. Non pode suceder, como sucedeu en algún momento, que digamos que ali é o que aparece asesinado un profesor. Ali quen aparece asesinado é Bóveda, polo tanto, temos falado coa Fundación Bóveda para aproveitar e que se fale desa vertiente política, crítica, que ten que ser crítica dentro do Museo de Pontevedra e do que ali sucedeu. Polo tanto, temos que aproveitar para falar de memoria histórica da figura de Castelao, non só como artista, sino como político que foi. E a última, e quizáis non tan coñecida, porque creo que aínda non se anunciou, estamos a traballar para reforzar os lazos coa xente de Argentina e, sobre todo, para ver se conseguimos facer, por primeira vez na historia, unha catalogación de todas as obras que hai de galegos que estiveron ali, que neste momento, por desgracia, nin sabemos o 100%, nin coñecemos o seu estado. Por lo tanto, o museo vai liderar esa catalogación de todas as obras argentinas. Por lo tanto, creo que para mí é un orgullo que xente de tanto nivel veña aquí a casa de todos os pontevedreses, ese faro de cultura que ten que ser o Museo de Pontevedra, a falar da personaxe que lle dá nome a este edificio, que é Castelao, e, dende logo, é moi agradable ver xente de tanta calidade aquí neste museo. Moitísimas gracias a todos. Boas tardes, por dicir algo. Espera que ten que vir Xosé Manuel. Como é igual a mesma orde, non? Non nos cambiamos. Porque ti vas ter que... Sí. Pois déxate estar. Ah, pois vai. Sí. Ten que coller os papéis abaixo. Quen empezamos? Eu. Empezas ata aquí. Empeza aquí, que despois ti e logo Ángel. Bueno, pois xa sin máis paradas comezamos esta mesa redonda, estamos xa todos aquí, non? O motivo de facela aquí é porque xa está explicado. Ahora direi que esta mesa está composta, como poden ver, por 3 persoas que van a intervir tocando cada un problema distinto da obra de Castelao en Bos Aires. Non vai quedar todo resolto porque é moito calafixo, é moi pouco tempo que temos, pero, en fin, Enrique Monteagudo, que actualmente é presidente da Real Academia, pero que xa participou moi activamente desde hai moitos anos en traballar sobre Castelao, promovendo a súa primeira edición crítica, a que xa el mencionou antes, logo a obra non chamada completa, pero que podemos considerar casi completa, editada en 6 volumes, que non é completa, como les saben, pero editada en Galaxia en 2000, e logo nunca deixou de ser un estudioso de Castelao, agora ocupa a Cátedra Castelao na Universidade de Santiago de Compostela, e, por tanto, é a persoa que mellor pode explicar en pouco tempo o que significou o Sempre en Galiza como libro, como mensaxe, non sei se como Biblia, que tamén se chamou en algún tempo,
el trazará un percurso entre o Sempre en Galiza a Alba de Gloria. Logo intervirá Xosé Manuel Núñez Seixas, que é profesor catedrático da Universidade de Santiago en Historia Contemporánea, que tamén coñece ben Castelao e, sobre todo, Bos Aires, no que el botou tantos anos, quero dicir Bos Aires, quero dicir Castelao. A propia orientación da intervención que vai facer, se non estou errado, vai ser combinar esta idea da obra política de Castelao coa masa dos emigrados e dos emigrantes. Por tanto, describir e analizar o que Castelao chamou con bastante bon criterio a Galicia ideal. Naturalmente, esta Galicia ideal era distinta da Galicia real. A Galicia ideal estaba libre, a Galicia real estaba, como diría un libro que editou Orseoana naquela altura, baixo a bota de Franco. E nesa Galicia ideal, el fixo un traballo que foi un pouco, aparentemente, desde o punto de vista de comparativo, un pouco extraño, que foi debruzarse totalmente en cuidar as masas dos emigrados, ou dos emigrantes económicos, para construir con eles un soporte para o seu traballo e os seus proxectos políticos. E isto é construir, por tanto, a Galicia ideal. E, finalmente, a Ángeles Tilbe, que é directora, como xa se dixo, do Museo de Pontevedra, no que traballou gran parte da súa vida, e foi antes alumna da facultade, e brillante alumna da facultade, como eu recordo, vai falar dunha das obras que Castelao levaba no peto, pero non editara aínda, que era Cruces de Pedras na Galiza. Era o complemento ou a extensión ou a comparación co que fixera para os seminarios de estudos galegos as Cruces de Pedras na Bretaña, pero, como ben dice o título da intervención de Ángeles, estas Cruces de Pedra na Galicia é unha obra de investigación e é o cumio do seu traballo de investigador. E teño que dicir tamén que foi unha obra que na mesma súa aparición, na súa difusión, que foi póstuma, pero que estaba xa prácticamente impresa aínda en vida de Castelao. A dedicatoria está asinada e as primeiras páxinas por el antes de morrer, que foi en xaneiro do ano 50, como saben. É unha obra que, no fondo, non só une a Castelao, o sea, resume toda a obra de Castelao, senón que tamén une a Castelao, pero por distancias ou por polémica, co seu antigo amigo pontevedrés, Sánchez Cantón, que, con motivo desta obra, se sinteu un pouco malferido ou atacado. Ben é verdade que Castelao dice que non lle podía dedicar a aqueles que mal venderon ou malferiron o Seminario de Estudos Galegos, e logo Cantón respondeu con a necrolóxica na Real Academia de Belas Artes de San Fernando, que é bastante coñecida, que foi, un certo modo, ingrata con Castelao. Pero, en fin, todo isto non forma parte da sesión de hoxe, senón, sobre todo, o ver que é o que fixo Castelao na cidade de Buenos Aires, no exilio, por tanto, cos seus compañeros galegos de emigración, con algúns compañeros exiliados que estiveron con él, non todos, pero algúns sí. Por tanto, isto permite dar unha imaxe, creo que, do momento Castelao como un momento fundante dunha das partes importantes da cultura galega contemporánea. E xa os deixo coa palabra de Enrique Monteagudo. Pois, moitas grazas e boas tardes de novo. Eu vou intentar ofrecer un pouco unha visión panorámica de Castelao neses anos na Argentina e poñer un pouco o foco na faceta que eu estudei máis como escritor, a cal vai unir tamén a faceta de orador e que se plasmou, como acaba de explicar o profesor Villares, nesas dúas obras que son sempre de dimensións moi distintas, pero de importancia similar, que son Sempre en Galiza e o discurso Alba de Gloria. Collen estas obras como un pouco fitos para marcar ese percorrido do Castelao artesán da palabra, máis que escritor incluso. Como sabedes, a derrota da República sorprende, ou non sorprende, pero colle a Castelao en Nova York, onde se encontraba moi incómodo, moi a disgusto, en onde xa inmediatamente intentou conseguir
marchar para Argentina, o destino preferido del para Argentina, cousa que conseguiu na mediados de 1940. Entón, a mediados de 1940, Castelao chega a Buenos Aires e ata a súa morte, máis ou menos 10 anos máis tarde, Buenos Aires vai ser a súa residencia casi permanente, digo casi porque polo medio houve algunhas viaxes, algunhas bastante longas, esa estadía de máis ou menos un ano en París. Castelao en Buenos Aires desenvolve unha actividade extraordinariamente intensa. O profesor Villares acaba de resumila en traballo como escritor, como artista en xeral, traballo político, actividade no seo da colectividade emigrante. Efectivamente, iso poden ser tres facetas que en realidad están bastante relacionadas, estreitamente relacionadas, máis do que poida parecer a primeira vista. Creo que, desde o punto de vista da actividade política, que supoño que tratará máis en detalle o meu colega profesor Núñez Seixas, pois basicamente dedicouse a reorganizar o galeguismo, no cal incluímos unha primeira tentativa de reconstrucción do Partido Galeguista, que despois abandonou, o mellor se fala despois disto. Non só o galeguismo en Buenos Aires ou no Prata, sino o galeguismo no exilio en xeral. A actuación que tivo sobre o colectivo emigrante, que era unha actuación máis de concienciación nacional, de estímulo da conciencia nacional a través da cultura, pero que tamén tiña unha vertente política que o levou a ter relacións complicadas cos distintos elementos ou distintos axentes da colectividade galega, nomeadamente o Centro Galego e a Federación de Sociedades Galegas, que probablemente eran as dúas axencias máis notables da colectividade en Buenos Aires. Supoño que a isto tamén se referirá Xosé Manuel. A relación coas distintas forzas políticas no exilio, sobre todo o Partido Comunista, o PSOE, a Izquierda Republicana, máis particularmente as relacións cos nacionalistas cataláns e, sobre todo, cos nacionalistas vascos, cos cuales con estes últimos tivo unha relación especialmente estreita, pero sabedes que en 1941 xa resucita Galeusca, un pacto que existira antes do ano 36, e volven a refundalo no ano 44. Quizáis, nesa trayectoria política, os momentos máis marcantes son a fundación do Consello de Galiza no ano 44 e a participación de Castelao no goberno do exilio, presidido por Giral, por o goberno republicano no exilio, que foi o que o levou a desplazarse moi a contragusto tamén de Buenos Aires a París, onde estivo desde agosto do ano 46 ata xullo do ano 47, unha vez que o goberno dimitiu e Castelao perdeu o seu posto como ministro. A partir da volta de París, xa Castelao entra nunha fase de crepuscular, é dicir, ainda ten ese momento brillante que o discurso alba de gloria, pero xa por razóns mesmo de saúde, pero mesmo por razóns de desubicación política, podíamos decir, xa é un Castelao que vai encamiñándose cara ao final no ano 50. Isto sería dunha maneira moi esquemática. En canto ao Castelao, que vou tratar un poquinho máis, o Castelao que artista nestas dúas facetas, artista plástico e artista verbal, chamo escritor, pero é máis que escritor. Pois o que aconteceu, en realidade, foi que, en canto á obra plástica, da que supoño que falará Ángel Stilbe, pois a obra plástica, a produción plástica de Castelao vai un pouco a menos durante estes anos, en beneficio de toda a outra actividade que fai de tipo político, de tipo na colectividade, e tamén por razóns da súa propia saúde, porque a súa vista estaba prácticamente perdendo a vista, estaba casi cego xa cando chega a Argentina. O ano 45, casi diríamos que é o ano final da produción plástica de Castelao, pero é un ano é moi importante, porque os fitos que marcan son
o cadro do que se falou antes, a derradeira lección do mestre, sería, digamos, o fito final do Castelao pintor, e o remate, a preparación das cruces de pedra na Galiza, do que vai falar Ángeles, é que tivo un proceso editorial bastante tortuoso, de feito, foi publicado só no ano 1950, como ela nos explicará. En canto ao Castelao, que eu coñezo máis, co que eu máis traballei, que é o Castelao artesán da palabra, pois aí temos como dixen antes, é unha faceta del que en realidade é inseparable da súa outra actividade. Como escritor literario, nun sentido estrito, prácticamente a última obra literaria de certa entidade que produce é Os vellos non deben de enamorarse, a obra de teatro, pero Os vellos non deben de enamorarse en realidade xa rematara en Buenos Aires, en Nova York. O manuscrito definitivo dos vellos de enamorarse está datado nos primeiros días do ano 1940, en Nova York. O que sí se produce en Buenos Aires é a estrea, que se produce no ano 41, primeiro en Buenos Aires, e uns meses máis tarde en Montevideo. Neste momento, Castelao intervén como preparar a obra para a súa representación e traballar na parte escenográfica e na parte de vestiaria. Sobre que el xa elaborara moito, podemos ver neses dous manuscritos orixinais que se conservan aquí no museo, pódese seguir bastante ben todo o proceso de escrita, non só de escrita da obra, materialmente, sino de concepción mesmo escenográfica e plástica da obra, porque eses orixinais están acompañados de moitos, non son dibuxos, realmente son aguadas, de moitas cadros, de moitas escenas que el foi pintando, acompañando esa obra. En realidade, como os digo, isto sería a última chega así importante dun Castelao como literario nun sentido estrito. Pero claro, logo están, o Castelao como escritor non se esgota niso, porque está o Castelao conferenciante, o Castelao orador en xeral, que participa en meetings, que dá conferencias, que dá discursos, e esa faceta está moi ligada ao Castelao articulista, porque o que podemos ver tamén cando no seu momento editamos sempre en Galiza e puidemos consultar os orixinais aquí no museo, pois vemos como capítulos de sempre en Galiza son recortes de artigos que apareceron publicados, por exemplo, en A Nosa Terra. E constanos cando seguimos a trayectoria dele a través da súa oratoria e a través das cousas que publica, como moitas das cousas que publica en realidade son versións escritas dos discursos ou das conferencias que el foi dando. Por tanto, a faceta do orador e a faceta como articulista, como ensaísta, vai moi estreita. El, como articulista, colabora en moitas das cabeceiras que se publicaban naquele momento, na colectividade, teño aquí anotadas algunhas, Alborada, Foce, Ronsel, El Orensano, Opinión Gallega, Alma Gallega, funda Galeusca, a revista Galeusca, do que tamén colabora, naturalmente, entre 1945 e 46, e incluso colabora co voceiro do Partido Nacionalista Vasco, Euskodeia. Quizáis en toda esta faceta o que chama un pouco a atención é a súa escasa, prácticamente nula, colaboración no voceiro da Federación de Sociedades Galegas, no xornal Galicia. E iso ten que ver, non sei se Xosé Manuel vas falar disto, coas disensións das polémicas en que Castelao se ve envolto, que moitos teñen que ver con disensións de carácter político, que sobre todo, quizáis son das máis notables, son as que sostén justamente coa directiva da Federación de Sociedades Galegas e con algúns dos intelectuais que estaban máis achegados, como pode ser o caso de Eduardo Blanco Amor, co cal mantivo polémicas notables. Tamén nesta faceta entre orador e articulista é para destacar a colaboración que tivo na radio, nas súas intervencións radiofónicas. Tamén algúns dos textos de Castelao que se publican como artigos, varios deles recollidos
en distintas partes de Sempre en Galiza, logo cando imos vendo os seus orixinais, atopamos que son textos que el escribiu para intervencións radiofónicas, nomeadamente as que facía no Día de Galicia, no 25 de xullo. Podemos seguir, casi a través dos orixinais que están aquí no museo, podemos seguir como foi elaborando esa peza, que é unha peza de verdadeira artesanía verbal, que é Alba de Gloria. Alba de Gloria coñecémola en versión que edita Blanco Amor, póstumamente, el que prologa Blanco Amor no ano 50, e podémola ler tamén en versión que aparece na Nosa Terra, cando el o pronuncia, no ano 48, e incluso podemos ler na versión que el incluiu no que sería o libro cuarto de Sempre en Galiza, no que se foi engadido póstumamente a Sempre en Galiza, que sería o primeiro capítulo dese libro cuarto. Son 3 versións distintas, pero hai máis. Si logo imos a ver o fondo manuscrito de Castelao, o que imos vendo é como el vai, ano a ano, a través desas intervencións, no 25 de xullo, ampliando e elaborando ese discurso Alba de Gloria, por exemplo, construindo a especie de panteón de galegos ilustres que constitúe a procesión, esa procesión que é presentada de unha maneira un tanto paradoxal, porque o que nos está dicindo, el fai ese desfile de galegos ilustres que claramente o que está construindo unha especie de panteón imaginario, das figuras da historia de Galicia, de canon histórico de Galicia, para logo decirnos que pero a verdadeira historia de Galicia non é a que fixeron estes homes, é a que fixo o povo e tal e cual. Pero, claramente o xogo está en que eu vou ofrecervos, que pensades que Galicia non ten grandes figuras, vou vos ofrecer ese panteón de grandes figuras. Despois direi que a historia de Galicia ten máis que iso, pero primeiro fago isto. Pois isto podemos, a través das orixinais, podemos ir vendo como vai introducindo personaxes ano a ano nese panteón e como vai atribuindo a eses personaxes distinto tipo de vestuarios ou de insignias ou de características. Como vedes, por tanto, esas dúas facetas de orador e de escritor están moi vencelladas. Tamén vos comentei, isto vese moi ben Sempre en Galiza. Sempre en Galiza é unha obra que en boa parte tamén estaba escrita xa antes de que el chegase a Buenos Aires. É unha obra en que nas súas partes o que logo foi o adro, el xa o escribira no ano 34-35, no seu desterro en Badaxoz. O que logo sería o seu libro 1 era un libro concebido como tal, como un título propio, incluso Verbas de Chumbo, que ele escribiu durante a guerra, que publicou en artigos en serie durante a guerra. O libro 2, o que sería despois o libro 2, é unha especie de memorias políticas que ele escribe en Nova York despois ao final da guerra, é todo un xénero de escritos de exiliados que renden contas, saldan contas co seu pasado despois da guerra, e moitas veces escritos cheos de amargura, de agravios, que realmente o libro 2 é iso, e el mesmo di, no momento do libro, se recordades, di: eu xa non sei se me saíron unhas memorias ou un libro político, e dubido moito de levar estas páxinas a unha imprenta. Todo iso estaba escrito antes de que Castelao pisara Buenos Aires. O que ele escribe en Buenos Aires, que será incluído Sempre en Galiza, é o que pasaría a ser o seu libro 3. E ese libro 3 é realmente, en boa parte, un compendio, unha colección de conferencias que el foi dando ao longo da Argentina en distintas ocasións, convidado por distintas asociacións galegas en Buenos Aires e fora de Buenos Aires. Pero o que é importante é que Castelao concibe a idea do que será o libro Sempre en Galiza, concibe en Buenos Aires. Ata ese momento non tiña moi claro que ia ter un libro que iba a xuntar todo isto. De feito, como sabedes, o adro o incluiu a última hora, xo di el tamén,
pensando non como que iba a meter como introducción dos meus escritos, lembreime de cando Alejandro Lerroux estivo a ben mandarme a Badaxoz e tal e de cual. Entón, eso el realmente concibe en Buenos Aires e a colectividade galega de Buenos Aires a que fai posible a publicación do libro. É interesante tamén, e con isto non me vou estender máis para deixar espazo ás outras intervencións, o momento en que Castelao decide xuntar eses escritos, darlles forma de libro e leválos ao prelo, non? Leválos á imprenta. É un momento, no ano 43, en que a actividade política do exilio comeza a reanimarse en boa parte porque se comeza a albiscar a derrota do nazismo e do fascismo en Europa. E entón, como se ve, sobre todo despois de Stalingrado, que o eixinazo fascista peza a perder a iniciativa da Guerra Mundial, entón o exilio español, e, por tanto, o galego tamén, considera que o réxime de Franco vai seguir o mesmo destino que se esperaba a Hitler, a Mussolini e a outros reximes fascistas de Europa. E iso reanima a actividade política. E iso é cando el decide tamén lanzar o Consello de Galiza. Por tanto, a publicación de Sempre en Galiza, a súa presentación pública naquel magno banquete con máis de 3.000 comensais, un acto público extraordinario, en que cando se presenta o libro, en xullo do ano 44 xa, eso é o adro que está preparando o lanzamento do Consello de Galiza, que se vai producir uns meses máis tarde, en novembro. Por outra parte, como vos decía antes, e para rematar, despois desto, ven toda unha peripecia política moi complexa, non sei se xa son bueno entrar nela, e finalmente iso leva a París, e volvemos ao seguinte momento, que é a volta de París. Na volta de París, despois de dimitir como ministro do goberno, Castelao está políticamente illado, entre outras cousas, distante dos vascos e cataláns, que foran os seus grandes aliados e que adoptan unha estrategia política con respecto ao goberno da República no exilio totalmente distinta a que el, moi distinta a que el defendía. Por tanto, el políticamente o horizonte para ele é un horizonte negro, persoalmente un horizonte bastante decepcionante tamén para el. A última esperanza do final do franquismo prácticamente se esgota. Con ese horizonte tan escuro, aínda ten, non sei se dicir, a lucidez de pronunciar o que será o seu último gran discurso público. Logo deu algunha charla máis en pequenos centros da emigración, pero realmente a súa gran aparición pública grande, con certa importancia última, é alrededor do Día de Galicia do ano 48, e é o que dá ocasión para o discurso Alba de Gloria. O discurso Alba de Gloria, por unha parte, desde o punto de vista da escrita e da oratoria, é a peza oratoria, creo, máis brillante que nunca se pronunciou en idioma galego. Creo que é difícil de discutir isto. E, por outra parte, desde o punto de vista da trayectoria de Castelao, e, se queredes, desde o punto de vista da historia de Galicia, é unha peza que contribuiu moito á mitificación de Castelao, porque fixadevos que nun momento en que el xa se ve sin horizontes, é capaz de facer un alegato a favor da esperanza. Alba de Gloria, se realmente ele está no crepúsculo da súa vida e da súa vida política. E o que a mensaxe que lanza é Alba de Gloria, é dicir, está albiscando un amencer de gloria para o futuro do país. Deixando, por tanto, contra todo o que podían facer pensar as circunstancias, unha mensaxe de esperanza no futuro, de confianza na forza do povo galego, iso está dito explícitamente no propio discurso, e como querendo falarnos os galegos e as galegas do porvir, de que temos que resistir para avanzar e para conquistar o futuro. Moitas grazas.
Ben, moitas grazas a todos e a todas por achegardes vos heroicamente até aquí, e nunca mellor dito. Ben, a min, dentro desta distribución de tarefas sobre a multifacética actividade de Castellón en Bos Aires, tocamos da construción da Galicia ideal. Quería comezar cunha frase de Otero Pedrallo, que creo que inclúen polos vieiros da saudade, cando afirmou que Castelao prácticamente chegou a sabelo todo sobre os galegos de América, e cito textualmente, foi Cecais o primeiro en coñecer psicolóxicamente as súas reaccións, os motivos e os eixes do seu agrupamento e do seu atlantismo. Tamén Francisco Fernández del Riego, nalgúnha pasaxe das súas memorias, onde tenta, ainda que de unha maneira un pouco elíptica, pero tamén fala dos acordos e trasacordos con Castelao e os galeguistas do interior nos anos 40, ten unha frase na que di que Castelao estaba obsesionado coa emigración. É dicir, un dos motivos polo que non nos entendíamos moi ben era porque Castelao tiña unha sorte de novo plantexamento sobre o papel que debían xogar os emigrados, mentres nós facíamos política aquí, en Galicia e en España. Curiosamente, Castelao efectivamente desenvolve toda unha teorización sobre o papel da Galicia emigrada, desenvolve toda un discurso sobre a emigración, as comunidades de emigrantes en particular, como piar de legitimidade alternativo da causa republicana e da causa galeguista, pero esta reflexión que él sempre basea na súa condición de emigrante atípico, el cando chega a Bos Aires en 1940 di que un emigrante máis, porque eu aquí vin cando era novo e aquí veño a embellecer, e o feito de ser antigo residente na Argentina é algo que xoga ao seu prol, digamos, a seu favor na resolución do seu expediente na Dirección Xeral de Migracións Argentinas, aínda que seguimos sen saber moi ben exactamente que tecla se premeu para que o puidesen, para que lle desen o permiso para emigrar na Argentina no ano 40 dende Nova York. El utiliza todos eses argumentos de maneira estratégica, precisamente aludindo o feito de que el pasou 4 anos na Argentina, que compensar ese pecado original, non aportar diñeiro, posición ou casal, pois mediante a emigración. El emigra a un lugar que a finais do século XIX era considerada a Chicago argentina, que era Rosario, precisamente polas súas actividades portuarias, e alguén que obviamente tiña como oficio carpinteiro de Ribeira pensábase que ali podía ter un bo desempeño. Don Mariano ten ali parentes, non recordo mal agora ser un tío ou curmán, pero en todo caso eses parentes estaban relativamente ben sucedidos económicamente, en algún momento orientan o cara ao ramo do comercio, como tantos inmigrantes galegos, e como tamén facían moitos destes negocios de galegos dedicados ao comercio, exportación ou por maior, mándano a un lugar por explorar. A outros mandámonos a Paraguai, a Bolivia un tempo, a Chile, ben. Naquel momento había pouco, finais do século XIX, que chegara o ferrocarril a unha localidade do interior argentino, a Bernasconi, a la Cruz Colorada, Bernasconi, provincia de La Pampa, un lugar poboado maioritariamente por alemáns, por xudeus tamén de Europa Oriental, os que na Argentina coñecen como rusos, e ali o pai de Castelao foi establecer unha pulpería, unha tenda de pulpa de carne, é dicir, un almacén, digamos, non? Algúna vez tens afirmado, non, é que os galegos os mandaban ali o quinto inferno porque os trataban mal, non é certo, foi facer negocio, porque era un lugar en expansión, é dicir, maior inteligencia imposible. Nese lugar, por certo, en La Pampa, na Cruz Colorada, e perto había algúns galegos que foran tamén pioneiros en Guatraché, acaban de publicar a semana pasada un libro sobre Castelao ali. Sí? Pero vamos, eu enteireime polas miñas conexións porteñas, pero ainda non conseguín o libro. Porque, curiosamente, o único fillo ilustre que teñen, pois agora mesmo descubriron que poden turrar de Castelao, que está moi ben, porque durante décadas o ignoraron. Ben, Castelao vai alá con 10 anos, está ata os 14 anos, cando volve é un típico fillo de indiano, porque don Mariano fixo os seus cartos, de feito, despois foi alcalde en 2 ocasións, unha delas pola ditadura de Primo de Rivera, e outra polo Partido Conservador, a etiqueta Partido Conservador, Partido Liberal, na Galicia Restauración, sabe dicir, non significaba moito,
pero, en todo caso, o que sí sabemos é que o castelao que retorna, primeiro foi un fillo de indiano relativamente típico, polo menos por un tempo tentou falar castelán nun medio masivamente monolingüe, da que sempre tivo unha conduta lingüística diferente cara a súa nai que cara ao seu pai, isto vese nas cartas, por exemplo, pero sobre todo un castelao que tivera unha experiencia migratoria bastante atípica, porque a grande maioría dos galegos emigraban da aldea á grande cidade. Fose Bos Aires, fose Montevideo, fose Habana, fose Nova York, fose Río de Janeiro. Hai moi poucos, como o caso de Castelao, que dunha vila pesqueira, costeira, relativamente próspera, vai a un lugar perdido no medio da nada. E, de feito, isto vese moi ben na descripción, que nos retallos, na súa obra literaria, sobre todo, en algunha caricatura, nas descripcións que ele fai do ambiente da pulpería do seu pai, un ambiente sórdido, un ambiente cheo de gauchos pendencieiros, que cando fora a guerra de 1898, a guerra de Cuba, pois metíanse co seu pai, de galleguito que os cubanos os están machacando, etc. Non só isto, senón que, ademais, cando volve, realmente ten unha lembranza, podemos dicir, negativa desa experiencia migratoria. Ten unha lembranza negativa, ten unha consideración moi caricaturesca dos efectos de migración, vese perfectamente na súa pintura de gran tamaño, por exemplo, no óleo lindiano, pero tamén el emigrante, este que se vai ás agachadas, vese igualmente no seu retrato dos retornados fracasados, vese na ausencia absoluta de reflexo do indiano ou do americano ou do brasileiro, dependendo das zonas, dos chés retornados como axentes de renovación, como axentes revolucionarios, se quere, como axentes de cambio. Unha reflexión que si estaba presente en outros galeguistas, en algúns, como Losada Diéguez, con certo abraio. Non lle gustaba nada. Eran xente moi laica, non lle gustaba nada. Eran xente moi laica, eran xente que grave escolas, etc. E mesmo, Castelao, en parte porque non coñecera este ambiente, el volve no 1900, a colectividade galega de Bos Aires está aínda pouco artellada na altura de 1900, o Centro Galego de Bos Aires refúndase en 1907, ten a súa grande expansión nos anos 20 e 30 do século XX. As sociedades de instrucción, o tecido de sociedades microterritoriais que financiaban escolas, financiaban sindicatos agrarios, financiaban periódicos anticaciquís, créase de 1903 en diante a Federación de Sociedades Galegas, que foi aludida, créase no 1921. Castelao non coñece todo isto. Todo o contrario, Castelao que coñece unha realidade de migración máis ben sombriza, máis ben negativa, e non para de incidir nisto nas súas caricaturas, na súa arte, na súa literatura, prácticamente ata os anos 30. E máis, non aprecio especialmente, nunca se pronuncia sobre a obra da colectividade galega de Bos Aires, non aprecio especialmente as escolas de americanos, hai algunhas caricaturas en Faro de Vigo que así amosan, como cando din, os americanos creen que era unha escola nova, o outro o que debían realmente era que era un home novo, é dicir, ou xa non hai emigración que será de nós e depois traballar na nosa terra. Hai mesmo unha consideración bastante negativa do indiano benefactor, do retornado que volve con cartos inviste en negocios ou en beneficencia ou en doazóns na terra de orixe. El chega a afirmar, escríbeo claramente, o único que queren os indianos que Galicia siga atrasada para así eles poden fachendear de progreso. Ben, podemos facer unha interpretación se estaba matando o Edipo, se tiña en mente o seu pai, que probablemente era, bueno, por non moito que sabemos del, pois podía corresponder a este estereotipo. En todo caso, a diferenza de outros galeguistas na época, el non ten unha visión nas colectividades emigrantes como posible burguesía emigrante, como posible panca, digamos, que o estilo dos irlandeses de América puidese fornecer recursos e ideas ao movimento galeguista. Isto existía nas Irmandades, 1918, Luis Porteiro Garea, por exemplo, pouco antes de morrer, escreve un folleto que a los gallegos emigrados, onde unha sorte de apelo ás sociedades de emigrantes para que apoyen as Irmandades. Vicente Risco durante un tempo ten moita correspondencia cos grupos galeguistas de Bos Aires, Ramón Villarponte tena, por exemplo, cos da Habana, etc. Castelao
Nesta altura, nos anos 20, como sabemos, aparte do seu desexo de ser artista durante un tempo, el mira América. No diario 1921, o que lle interese é América. Mira América, pero tamén sabemos que tiña previsto viaxar a Bos Aires, antes do seu accidente ocular, digamos, non? El, de feito, donou algún cadro á Sociedade de Hijos del Ayuntamiento de Rianjo, SIC, en Bos Aires, era considerado polos rianxeiros de Bos Aires como o seu xenial artista, como o seu fillo predilecto, os seus éxitos en Madrid eran celebrados. Por certo, este cadro que el mandou, non sei onde está, non sabemos onde está, como tantos. É dicir, pero esa intención frustrase, el mesmo na correspondencia con algúns dos amigos artistas na altura, mesmo se caricaturiza a sí mesmo como un indiano, e di, aún me acuerdo de hablar che. Bueno, isto nos anos 30, nos anos da República, tampouco non cambia realmente. En parte, porque Castelao é partidario de acabar coa emigración. Dio varias veces, hai que acabar coa necesidade de emigrar, de poder, eu suprimiría a emigración, non acepta que as colectivas de emigrantes están aí e poden ser unha panca efectiva, un apoio para a causa da autonomía de Galicia. El non coñece a Rodolfo Prada, poñamos por caso, ata 1935, parece que o coñece aquí en Pontevedra, presenta yo Alexandre Bóveda, Ramón Ovella, que era o encargado das relacións cos grupos da diáspora no Partido Galeguista. Cando empeza isto a mudar? Durante a Guerra Civil. Saben, de moi axiña, Castelao aí dase de conta de que a grande esperanza, digamos, para a causa republicana autonomista en Galicia son os galegos emigrados, son os que poden enviar recursos, obviamente asiste tamén pola súa relación con Suárez Picallo, coa que tivera con Alonso Ríos, pero ele asiste ao grande movimento de solidariedade que se produce tanto en Bos Aires como en Nova York, como en outras capitais, pero sobre todo eses dous puntos eran os principais, os que máis diñeiro recadaban, pola causa da República, a creación da Central Gallega en Bos Aires, nucleada pola Federación de Sociedades Galegas, a actividade despregada polos galegos antifascistas ou polas sociedades da inmigración argentina ou da inmigración galega na Argentina, perdón, comprometidas coa República, o feito de que a colectividade galega ou as institucións máis representativas da colectividade galega de Bos Aires e de outras colectividades, tamén de Montevideo, se adheriran ao estatuto. Eu creo que isto para ele despois vai ter unha importancia estratégica fundamental. Isto levounos xa a cultivar especialmente as relacións con América. Isto xa o di nunha carta a Eduardo Blanco Amor a finais de agosto de 1936. Mobilizadevos, salvádenos. Xunto isto, está un feito, bueno, disto falaba a semana pasada aquí tamén en Pontevedra, que empeza a madurecer este conceito da Galiza mártir. O conceito da Galiza mártir, que coñecemos os álbumes de debuxos, pero por que, entendo eu, tamén Castelao recorre estratégicamente a este argumento? Bueno, os nacionalistas vascos tiñan combatentes nas frontes. Tiñan batallóns de Gudaris, non foron decisivos militarmente, pero aí estaban. Os partidos catalanistas tiñan as súas unidades na fronte, os galeguistas non tiñan nada. O primeiro impulso para crear as milicias gallegas que despois conversen no quinto rexemento parten dos galeguistas, pero así o Partido Comunista, máis organizado, con máis apoios, é o que toma a iniciativa. Isto conta moi ben Santiago Álvarez nas súas memorias, como vai buscando segadores que estaban a ceifa en Castela, alrededor de Madrid, para recrutalos para as milicias. Por tanto, se non temos combatentes, o plan de crear unha solidariedade galega antifeixista, unha sorte de socorro vermello pero galeguista para xuntar os galegos esparexidos que loitaban en diversas unidades, dende Elixio Rodríguez, aviador, ata o propio Carballo Calero e outros máis, os que seguían pasando como podían, non chega a fructificar de todo, pero queda o sacrificio dos mártires. De aí creo que tamén hai que interpretar o sentido desa frase que tanto repetían, que os mártires algunhas veces triunfan e mesmo mellor que os heróis. Que tamén unha maneira, non temos tantos heróis nas frontes, non temos unidades galeguistas na fronte, pero o noso tributo de sangue está pago porque temos varios milleiros de vítimas da bota de Atila.
Esa consideración que, como sabemos, tamén é valorada estratégicamente polo que queda da organización do Partido Galeguista en Barcelona, con San Xosé Pla á fronte. Tamén foi, parece que estaba detrás do interese de Castelao en ir a Argentina xa en 1938. Hai un nomeamento frustrado, digamos, por parte do goberno de Largo Caballero de Castelao como ministro, como embaixador da República en Bos Aires. Dando o salto, bueno, Castelao en 1938 vai a Nova York, ali fai non somente el, tamén vai Suárez Picallo, pues ali acaba tamén Basilio Álvarez por outras vías, etc. Ali vese ou desenvolve todo o seu compromiso oratorio, todo pon a súa pruma, a súa voz, ao servizo da recaudación de fondos para a República, coñece unha colectividade galega que ata entón prácticamente ignoraba e que é relativamente pouco coñecida dentro da diáspora, que é a colectividade galega dos Estados Unidos. Axiña se decata de que unha colectividade de xente de mar, sobre todo moitos de Muros, de xente de mar, moi involucrada nos sindicatos en parte anarquistas norteamericanos, pero onde non se consegue artellar un grupo galeguista realmente de entidade, aínda que na Casa de Galicia de Unidade Gallega, pois sí que participa Castelao, Guerra da Cal e algún outro con certo protagonismo. De feito, o primeiro logo da Casa de Galicia Unidade Gallega en Nova York é unha sorte de transmutación da estrela do Partido Galeguista. Según se fixa devagar. Castelao recebe en Nova York, recebe nos Estados Unidos a nova da caída da República, despois, ao comezar a Primeira Guerra Mundial, o Pacto Xermano-Soviético deixa o anonadado, ese certo período de fascinación co modelo soviético de xestión da diversidade nacional acaba, e mesmo a súa connivencia con Luis Soto, co Partido Comunista, que eu creo, ademais, que non é tanto que Castelo estivese a piques de, ou como dicía Suárez Picallo en algunha carta, que está manipulado polos comunistas. Non se trataba de que estivese a piques de ser abducido, senón que Castelao, como todos os nacionalistas subestatais no bando republicano na Guerra Civil, asume unha esquerdización do seu discurso. É dicir, unha sorte, os catalanistas falaban dunha vía catalana á revolución, os vascos mesmos falaban dun tipo de revolución social que non era revolucionaria, pois os galeguistas non podían ser menos. É dicir, isto pasoulles a todos, pero xa ten moi claro, dende 1939, que se teño algo que facer, teño que facer en Bos Aires. Non só é que coñecera o Fronte Popular Antifascista Gallego de Nova York, as Sociedades Hispanas Confederadas, tamén coñeceu os problemas da inserción dos exilados e das loitas políticas do exilio nas entidades de inmigrantes, que non entendían algunhas das retesías entre anarquistas e comunistas, poño por caso, entre as organizacións de axuda creadas por Indalecio Prieto, líder do Partido Socialista, e a creada a Jare do goberno de Negrín, a mala xestión dos diñeiros recadados polos galegos de Nova York, que é algo que o subleva de maneira especial, sobre todo porque o diñeiro recadado polos españois de América era, na súa maioría, diñeiro de galegos, que despois non era destinado a salvar, a traer para América, a fretar barcos con refugiados galegos, senón que aquilo se repartía nun fondo común e, basicamente, a partilla seguía criterios de filiación partidaria. É dicir, tantos comunistas, tantos socialistas, tantos da CNT, tantos de Izquierda Republicana, etc. E os galeguistas, obviamente, tiñan moito que perder. Hai moitos testemunhos a este respeito, pero, bueno, non me vou estender. En calquera caso, hai un breve período no que quere ir a México, onde ian a maioría dos exilados, de mediación do cineasta, de Carlos Velo. Despois, ao final, decide non ir. Visita a Habana a finais do 39 e aí participa nas eleccións para a renovación parcial da Xunta de Apoderados do Centro Galego. El nunca estivera en Cuba, non tiña relación con Cuba, e o que coñece unha colectividade galega mobilizada nunha entidade Hermandad Gallega na que xoga un papel fundamental un pontevedrés, Álvarez Gallego, e
que fixa un programa de unidade republicana por riba de disputas partidistas. Esa Hermandad Gallega consegue a vitoria nesas eleccións. E dai obtén, é certo que 2 anos despois os franquistas volven á dirección do centro galego. E de feito, unha das razóns polas cales La Habana non vai ser un centro de acollida preferencial dos refuxiados exilados galegos é porque a colectividade caera básicamente máis franquistas. Había de todo, pero, sobre todo o centro galego, que é a entidade máis importante, era cercana ou estaba chegada ao goberno de Franco. Dai Castelao que elección obtén, porque responsabilizaba en parte os comunistas de romper, de crevar esa entente republicana, pero obtén a elección a política da República, a política da Segunda República, a organización en partidos. Non se pode trasplantar a emigración. Necesitamos outro modelo. Isto aplícao, de momento, efectivamente, se mantén a feble estrutura do Partido Galeguista, durante un tempo a xefatura recaera no que tiña máis estabilidade, tiña máis de 100 asociados, que era o Grupo Galeguista de Bos Aires, no que ademais había certos inmigrantes de éxito, algún expresidente do Centro Galego, entre eles, bueno. Pero cando chega a Bos Aires, nun clima de afervoada simpatía por parte da colectividade galega de Bos Aires, hai testemunhos na prensa realmente simpáticos, por exemplo, nativos del Ayuntamiento de Cambados, unha sociedade que para nada tivera tentón veleidades galeguistas, publica na prensa: en estos días parece que todos los gallegos estamos de fiesta. Desde el primer momento que nos enteramos de la llegada a nuestro país de nuestro querido insigne poeta, Alfonso R. Castelao, no sé qué nos pasó a todos. Parece que sentimos tan grande emoción como si aquel día esperásemos la llegada de algún familiar nuestro. Todos en estos instantes sentimos por nuestro gran maestro algo de lo nuestro. É dicir, isto é un caso, non? E xa digo, unha sociedade que despois nunca amosou simpatía polo galeguismo. Claro, Castelao era moi coñecido polas súas caricaturas, etc., pero tiña unha dimensión que ia máis alá do eido de influencia dos galeguistas. El asume a dirección do galeguismo organizado e aí axiña se plantexa que facer. É dicir, hai sectores que queren reforzar o Partido Galeguista. Con apoio, os poucos exilados que hai, está Núñez Búa, por exemplo, en La Plata, Alonso Ríos chegara por outras vías a Bos Aires un tempo antes, algún máis, pero basicamente a hora de reorganizar o nacionalismo, que había que facer? Bueno, el opta, de decembro de 1941, por conxelar, non disolver, non vou entrar no debate que cando se disolveu o Partido Galeguista ou non, hai quen quere seguir gastando enerxías niso, pero en decembro de 1941 promove a Constitución de Irmandade Galega, que chegou a contar 160 asociados en vida de Castelao, que non eran moitos, pero eran selectos. Entre eles había varios presidentes e directivos de asociacións galegas, antigos independentistas porteños, é dicir, galegos residentes en Bos Aires, que fixeran parte da Sociedade Nacionalista Pondal, que fora creada en 1926, e máis da Delegación Porteña ao Partido Galeguista, novos incorporados, e, sobre todo, os exilados eran menos do 10%. Era unha organización de inmigrantes, non de exilados. Tamén é certo que non había máis de 300, 400 galegos exilados en Bos Aires, e moitos deles simplemente facían a súa vida, estaban fora da colectividade. A partir, digamos, dese modelo, concibiu a posible constitución dun comité ou Consello Representativo da Galicia Emigrada, para o que escolleu o nome de Xunta de Galiza, que está nos papéis da Fundación Penzol, un comité que se convertería en depositario dos devezos autonomistas da vontade republicana do país. Unha legitimidade que, o non se poder expresar libremente o pobo galego, sería ostentada transitoriamente polos emigrantes. Digamos, este era o conceito fundamental. Castelao tiña un concepto moi negativo do exilio republicano español. El falaba de México como o Madrid mexicano, outras lindezas. El sabía que aí sobranceaban os socialistas da facción prietista, tamén entre os galegos, moi contrarios á autonomía de Galicia, que a autonomía de Galicia tomase estado parlamentario. Previsto estaba
previsitado, o estatuto, perdón, estaba previsitado, non o tivera estado parlamentario. Por tanto, consideraba que o seu primeiro deseño, a súa primeira idea, era, ben, o que se salvou de Galicia, chegalle a contar a Aguirre en algunha carta, non foi o mellor, o que se salvou, os exilados non son o mellor da Galicia republicana, o mellor da Galicia republicana está morto ou quedamos algúns. O que realmente é o depositario, digamos, o referente de legitimidade da vontade republicana e autonomista de Galicia son as súas entidades de migrados. E ese argumento non desaparece mesmo se cando se constitúe o Consello de Galiza, cando opta pola estrategia galeusca, cando é ministro en goberno giral, en fin, todo o que xa se contou. É dicir, non se trata só de dun organismo fideicomisario da vontade do pobo galego, os deputados, supervivientes, etc., senón que, ademais, un argumento adicional de legitimidade era a vontade da Galicia migrante. Dunha Galicia migrante que consideraba moito máis representativa naquel momento porque a Galiza baixo a bota do fascismo non se podía expresar. Isto dunha banda, pero outra banda que Castelao tamén concibe a súa misión en termos máis amplos. El fala da Galiza ideal, pero na súa correspondencia privada tamén di claramente, bueno, os emigrantes non son unha masa, son un amoado. Son un amoado e hai que cos que algúns fan filloas en tempos de eleccións. Bueno, isto ata hai pouco sucedía, acontecía. Mesmo nalgúnas cartas el fala do proxecto de celebrar un Congreso Nacional Galego nas Américas, nos que vayan representacións de institucións emigrantes, pero logo axiña pon o freo e di, bueno, coidado, non de todos. Imos elixir os que van porque aquí hai de todo. É dicir, é moi consciente de que hai que regaleguizar as entidades. É o que vivira en parte nos Estados Unidos, o que viu tamén en Cuba, o que vía tamén na propia Colectiva Galega de Bos Aires, onde o trataban moi ben a Corpo de Rei, o convidaban, o levaban, etc. Ás veces paradoxos, por exemplo, hai curiosos paradoxos, as fotos que se fai coa sociedade Hijos del Ayuntamiento de Rianjo, bueno, había varias que logo se uniron, en fin, pero boa parte dos que están con Castelao, todos ufanos de ter ali o ministro da República, etc., son carceleiros, son funcionarios de prisións da Municipalidade de Bos Aires, porque os de Rianxo, en parte, eran carceleiros. É dicir, outros, pois, o que sei, os de Noia traballaban de repartidores de leite, etc. Pois, os de Rianxo cadrou así. Se visitan Bos Aires, en San Telmo hai un penal, o que queda dun penal tradicional, pois boa parte do persoal represor, digamos, era rianxeiro. Mandase que mandase. Pero, bueno, logo, os domingos, pois, saudaban a Castelao e a non escoitar e tal, non? El, polo tanto, vía que aí había que arar, e para iso crea unha sorte de liturxia patriótica. É dicir, a Irmandade Galega debía mobilizar outras entidades para crear unha liturxia patriótica, para crear, digamos, o que podemos chamar toda unha serie de vectores de constitución desa Galicia ideal. Esa liturxia patriótica que inclúe a celebración dunha serie de datas, o 25 de xullo, o cabo dano de estatuto, o 28 de xuño, ás veces non sempre o 17 de decembro, e tamén a festa dos mártires de Carral, é dicir, en recordo da sublevación de Solís e compañía en 1846. Que, por certo, hai un historiador argentino, ten un libro maravilloso sobre o exilio español na Argentina, o seu único erro que ela di, e tamén celebraban a fiesta del Corral de Galicia. Non sabía que era iso de Carral, naquela non tiñan que preguntarlle, pois non puido facer unha reedición, pero aí aparece la fiesta del Corral de Galicia, porque penso, bueno, son campesiños, pois sería el Corral, a saber, non? E máis, a institución do Día da Galiza Mártir o 17 de agosto é unha iniciativa de Castelao. Está recollida en acta, nas actas da Irmandade Galega. Como sabemos, ademais, a erección dun busto, obra de Domingo Maza, a bóveda que segue a existir no Centro Galicia de Bos Aires, tamén iniciativa de Castelao. Nestas efemérides, digamos, para coordenar esta liturxia patriótica, creouse mesmo unha comisión intersocietaria para a conmemoración das datas patrióticas galegas.
Isto non inventaron Lelutier, isto chamase así, que seguiu existindo despois da morte de Castelao. É dicir, el ten moi claro que hai que traballar ese campo da Galicia migrante, hai que traballar o campo das asociacións, das institucións e crear referentes suprapartidarios, porque está convencido de que iso é o que funciona na emigración. Non todo o mundo pensaba igual que el. É dicir, antes falouse de Eduardo Blanco Amor. El ten un período no que se enfronta con Eduardo Blanco Amor, con boa parte dos sectores que están alrededor da Federación de Sociedades Galegas, que non entenden dúas cousas. Eduardo Blanco Amor ten un artigo moi bo que se chama Política de los emigrantes e Política de los emigrados. Emigrados, por emigrados se entendía emigrés, emigré, que era o termo aínda usual para decir exilado. E viña a decir, os emigrantes non entendíamos de partidos, entendíamos de ideas, de principios. Chegaron os exilados e nos meten divisións. Que se galeguistas, que se antiautonomistas, que se prieto, que se negrín, que se comunistas, que se anarquistas. E nós isto non entendemos. Eles que nos deixen facer política como nos facíamos, que ven que nos mobilizamos pola República. Doutra banda, hai unha liña política que seguen os galeguistas que foi a de agrupar moita destas sociedades de instrucción de base parroquial ou municipal e crear centros provinciais, que seguían a facer parte da Federación de Sociedades Galegas, pero que constituían un certo incordio, sobre todo o centro ourensán, que era onde máis domeaban os galeguistas, tamén o centro pontevedrés. E isto, por exemplo, Blanco Amor, en 1976, no libro Unha dúcia de galegos, explica yo a Víctor Freixanes. Os galeguistas toda a vida dixeron que as provincias eran creacións do Estado liberal e chegan a Buenos Aires e crean centros provinciais. Era incomprensible, un contradicto in terminis, claro, era controlar espazos de poder e de influencia nas colectividades de migrantes. Ben, Castelao, cando volve de París, xa o comentou Quique, está no solpor da súa vida, el considera que o que ten que facer é seguir creando patria en Bos Aires, el considera que o que ten que facer é poñer as bases da recuperación desa alba de gloria grazas a Galicia emigrada, pero tamén sofre unha certa decepción nos últimos anos da súa vida. Primeiro, porque asiste ás manobras do que algúns chamaban a burguesía emigrante, os inmigrantes de éxito que dominaban parte das institucións, sobre todo o centro galego, para achegarse, sobre todo desde 1946, á embaixada franquista. É dicir, en algún momento, José María de Areilza, que por un tempo foi embaixador en Bos Aires de España franquista, foi recibido no centro galego, izouse a bandeira a rojigualda por un tempo, en algunha ocasión. Isto provocou moita reboeira na colectividade galega, no sentir republicano da maioría dos socios, e aí Castelao sí que interveu e expresou os socios republicanos e autonomistas o que teñen que facer é optar por unha candidatura propia. É dicir, desde 1938 dominaba no centro galego unha candidatura republicana, hai que dicilo, de unidade, pero que tamén sufría fendas internas. E o segundo elemento que el contempla ou enxerga con moita preocupación é que dende marzo de 1946, en que se restabelece a posibilidade de emigrar, os novos inmigrantes que van chegando a Argentina son diferentes dos que el coñecera. Os que el coñecera, moitos eran prófugos do servizo militar, moitos eran anticlericais, moitos desenvolveron unha certa consciencia galega na emigración. Os que el comeza a ver chegar son excombatentes do exército franquista, levan 10 anos de adoctrinamento e represión, cando chegan, moitas veces non teñen problema en considerar a bandeira rojigualda como a súa, e non entenden por que estes vellos republicanos nos bailes non nos poñen esa bandeira tricolor, ta que xa non tiñan algúns memoria, porque eran moi novos. Castelao chega a dicir, falaría da emigración dos surelos con máis respecto que dos galegos de hoxendía. É unha entrevista realmente dura, son palabras bastante duras. Ao mesmo tempo que está a dicirlle o seu curmán Alfredo Somoza, deputado de Esquerda Republicana, que, finalmente pode sair do seu agocho, ven a Argentina. Non importa que aquí o réxime non sexa amigo noso, o fundamental é que a xente é amiga nosa. É dicir, é mellor ir a un país onde
os gobernantes non nos queren, pero a xente sí, que ao revés. Estaba dicindo claramente non vayas a México, non? Ven aquí a Argentina. É dicir, neste punto sí que seguía crendo unha Galiza ideal, pero era realistas, dábase de conta de que había nubes no horizonte. Bueno, nada máis, gracias. E agora, sí, vas a proxectar. Si, vou presentar, podedes baixar un... Sí, sí. Podemos baixar para baixo. Nos que vamos para ali, non? Eso faz desde aí. Ah, vale. Pero non me baixar. Y aquí, no llegas, Ah, mira, y aquí los transversales estos. Levántame. Para, el ordenador. Para. Más, sí, ¿no? Tiene que librar, ¿no? Sí. No, allí no te va. Allá no tapa, aunque no libre del todo, no tapa. Espera. Bueno, pois é evidente que nos cambiamos, pero non nos vamos. E agora a Ángeles Tilbe dará a conferencia a intervención final. Despois, se há tempo, podemos fazer alguma pregunta, pero, sobre todo, temos 13 minutos de proxección dunha mistura de imaxes de Castelao en Bos Aires, ou relacionadas con Castelao, que creo que deben perder, de modo que, ao mellor, suprimimos o debate e nos concentramos nas imaxes, non? Se les parece ben? Moi ben, bueno, pois entón ten a palabra Ángeles Tilbe. Bueno, moitas gracias, perdón polo lío para poder proxectar. Bueno, quero comezar por agradecer ao profesor Villares e á Real Academia Galega que me permitan participar nesta mesa para tratar esa etapa do exilio de Castelao en Bos Aires, das que xa levan falado os meus predecesores, un período crucial para a súa actividade política, pero tamén para a creativa, xa que ali, malia os crecentes problemas de visión e de saúde, continuará traballando arreo en proxectos moi queridos nos que levaba empeñado desde moitos anos antes da guerra. E precisamente ali, na capital argentina, onde coa axuda e o patrocinio de amigos como galeguistas como Núñez Búa, como Rodolfo Prada ou como Manuel Puente, poda culminalos e facelos realidades. Xa se falou aquí no caso de Os vellos non deben de enamorarse, na que recolle os seus fallidos intentos por crear un teatro de arte en Galicia, que un proxecto que iniciara xa no ano 1921 e que non levaría a cabo e que finalmente, bueno, plasma parte desas ideas na obra teatral que se estreara en Argentina no ano 41. Tamén, como falou Enrique, pois no ano 44 a publicación do Sempre en Galicia. E tamén
será en Bos Aires, onde Castelao remate as cruces de pedra na Galiza. Un enorme estudo de investigación sobre os cruceiros que iniciara no ano 1924 e que concluiría no ano 1946, pero que non se publicaría hasta o ano 50 xa postumamente, coincidindo o 28 de xuño do ano 50 co 14 aniversario do Estatuto de Autonomía do Estatuto de Galicia, coincidindo 6 meses despois do pasamento de Castelao. Unha obra que, aínda que publicada pola editorial Nós, de Bos Aires, mostraría a referencia ao Seminario de Estudos Galegos, institución que inspirou a xénese deste colosal traballo. O Seminario de Estudos Galegos nacera no ano 1923 en Ortoño, coa intención de investigar, dignificar e divulgar a cultura galega, inspirándose na Institución Libre de Enseñanza e na Junta para a Ampliación de Estudos. O seminario segue tamén o camiño iniciado pola Xunta de Estudos e Investigacións Históricas e Arqueolóxicas de Pontevedra, nacida no ano 22, promovida por Antón Losada Díez, na que Castelao colabora como dibuixante e nunha desas visitas que fan polos cercanías de Pontevedra debuxa o Chan das Cruces en Ponte Sampaio, onde fai varios debuxos das laxas con gravados cruciformes. Máis tarde iba a incluir no seu traballo sobre as cruces de pedra na Galiza, como tamén da Cruz do Forniño, un histórico cruceiro sen figuración e chantado nun pennedo natural con un gravado antropomorfo sobre cuxa posible orixe reflexionará tamén no seu libro. No seminario íanse integrar enseguida os principais eruditos intelectuais galeguistas. Entre 1923 e 1936 desenvolveron un intenso traballo científico e divulgador nas áreas de arqueoloxía, a etnografía, a historia e o pensamento galego. Nun contexto no que a Universidade e as institucións oficiais ignoraban case por completo a realidade galega, o seminario constitúe unha resposta clara á necesidade de estudar Galiza dende Galiza, con metodoloxías modernas e rigor académico, seguindo os modelos europeos. Poucos días despois da súa constitución formal, Castelao sería proposto e admitido como socio de número da institución. Ingresou oficialmente o 4 de maio de 1924, data na que tivo lugar o primeiro acto público do seminario, no que Castelao, presentado por Cotarelo Vallador, pronunciou o seu discurso de ingreso titulado O novo espírito da arte, un texto fundamental para comprender o seu pensamento estético, no que defende unha arte social que reflicta o novo espírito da modernidade, pero sen renunciar ás raíces populares e nacionais e galegas. Foi un acto solemne ao que asistiu o arcebispo Lago e no remate da sesión os asistentes visitaron a exposición do álbum Nós, inaugurada ese mesmo día co patrocinio do seminario. No marco desta mostra, lerían nos días seguintes os seus discursos de ingreso outras figuras destacadas do galeguismo militante, como Cabeza de León, Manuel Lugrís ou Ángel del Castillo. En a clausura falou Antón Losada Díez. Esta sería a derradeira vez que os orixinais do álbum se expuxeran ao público ata a súa publicación no ano 31. Pouco despois do seu ingreso no seminario, Castelao será encargado de crear a imaxe gráfica do mesmo e, ademais, será nomeado coordinador da sección de Artes e Letras do mesmo. Desde entón e ata 1936, a presenza de Castelao será constante en todas as iniciativas do seminario. Asiste ás súas asambleas e traballa na ilustración dos libros e de todos os proxectos editoriais da institución. Igualmente, no ano 24, realiza, por exemplo, o dibuixo de Prisciliano e Xeria, do que o museo conserva esta versión, como anuncio da lectura da peza teatral de Cotarelo, protagonizada por figuras míticas da tradición histórica galega, que en 1926 sería publicada, tamén ilustrada por él, co título de Hostia, fantasía tráxico-histórica.
Tamén na sesión extraordinaria do seminario en maio do 25, Castelao fará a lectura pública da súa obra Cousas, colleita de contos, sesión na que ademais expuxo os debuxos que ilustraban cada un dos relatos que foran aparecendo na prensa desde 1919 ata ese 1925 e que acabarían formando parte do primeiro libro de Cousas que sería publicado ano seguinte. Naquela ocasión, Castelao leu tamén o relato Peito de Lobo, malia que finalmente non sería incluído na publicación. No primeiro libro de Cousas, editado polo seminario, como decíamos, no ano 26, en cuxo limiar, titulado A carón da naturaleza, reproduce parte da súa conferencia Arte e Galeguismo, aparecerían finalmente unha selección de 19 relatos ilustrados, entre os que inclúe o titulado Cruceiros, coa seguinte reflexión do autor: onde hai un cruceiro houbo sempre un pecado, e cada cruceiro é unha oración de pedra que fixo baixar un perdón do ceo, polo arrepentimento de quen o pagou e polo gran sentimento de quen o fixo. Tendes reparado nos nosos cruceiros aldeáns? Pois reparade nos cruceiros e descubriredes moitos tesouros. Estas manifestacións xenuínas da arte popular galega interesaban a Castelao desde sempre. De feito, os cruceiros xa aparecían constantemente reproducidos na súa obra anterior a 1924, tal como xa vimos nas dúas láminas do álbum Nós que prositeo, ou nestas outras que poño aquí como exemplo. Nelas, os cruceiros aparecían formando parte esencial da paisaxe, son os elementos entroncados na tradición cultural que co seu primitivismo rural constituían exemplos moi acaídos para expresar a identidade e o ideal nacionalista galego defendido pola xeración Nós. Un ideal que Castelao, que defende en 1924 no seu discurso de ingreso no seminario, é sobre o que xa teorizaba en 1922 nunha carta que lle escribe a Manuel Antonio tras a controversia suscitada pola publicación do Manifesto Máis Alá. Un cruceiro feito por un canteiro e logo pintado por un pintor de portas ten máis personalidade que calquera obra dos meirandes escultores. Compre ser primarios ou primitivos da nova arte que debe nascer da gracia e non da beleza. Pero o seu ingreso no Seminario de Estudos Galegos suporá para o artista un salto cualitativo na maneira de achegarse a eles. Veraos a partir de entón non só como componentes máis ou menos protagonistas e exemplos estéticos das súas obras, senón como obxectos de investigación. E vai comezar daquela un profundo e minucioso traballo de estudo, análise e clasificación tipolóxica das cruces e dos cruceiros galegos, así como da reflexión sobre a súa orixe e significación, o que fará a través de unha sistemática recollida gráfica, documental e bibliográfica, no que traballará arreo durante máis de 20 anos, pero que, como adiantamos, non se publicará ata o ano 50 en Bos Aires. A través dunha carta que lle escribe a Filgueira a finais de novembro de 1925, sabemos que naquela altura xa comezara o seu estudo e xa tiña terminados 22 cruceiros. A través desta outra de febreiro do ano 28, coñecemos que estaba traballando intensamente neste tema e incluso no estudo comparado entre cruces galegas e cruces semellantes de outros lugares. E, bueno, curioso que di que se meteu nun sarillo, di, sen querer metime nun sarillo que mete medo. Xa se entende que para estudiar os cruceiros compre estudiar as cruces de cantería labrada e por ese camiño xa me voa a cabeza. Cheguei a Valencia, estiven en Cataluña e aínda en Albacete, andiven por Bretaña e agora ando por Gales e Irlanda. A cousa vai se poñendo preñada. Efectivamente, Filgueira, na carta tamén lle di se lle poden mandar algunha ficha das que se utilizaban no seminario para seguir ese mesmo modelo e, efectivamente, Filgueira envíalles. Pois algunhas como esta que está aí proxectada, pois consérvanse en un arquivo personal do artista no museo. A carta é tamén moi significativa, pois sinala como a través do seminario se tecían redes colaborativas entre os seus socios nunha laboura común para completar os seus traballos. Sen internet, como temos hoxe en día, sen as facilidades de viaxe ou de acceder a publicacións, etc., había que recurrir necesariamente á axuda de colaboradores para recabar información gráfica e documental e bibliográfica.
que, como veremos, ao analizar a numerosa documentación que se conserva no museo sobre a elaboración deste estudo, que dá idea da súa complexidade, así como da metodoloxía tan rigurosa que seguiu o autor. Tamén das peripecias que eses papéis sufriron ao longo do tempo. Parece que as cruces de pedra na Galiza estaban casi rematado en 1936. Xa en marzo dese ano, a prensa galega anunciaba que o seminario tiña a obra a punto de entrar no prelo, pero descoñecemos se aquel original dese anuncio era o que finalmente se publicou. Seguramente non. O que si sorprende e moito foi que entre os materiais incautados na Casa Pontevedresa de Castelao en 1937 por mor do expediente de responsabilidades políticas chegarían ao Museo de Pontevedra todos eses materiais de forma cautelar como depósito judicial dependentes da súa poxa. Pero entre ese numeroso conxunto de obras de casi máis de 1000 debuxos e de obras diversas, non estaba nin o original das cruces, nin tampouco a numerosa documentación escrita e gráfica que Castelao recopilara para a súa elaboración desde 1924 e que, sen dúbida, Filgueira coñecía moi ben. Así o comentará en abril do 39 a Sánchez Cantón nunha das primeiras cartas que lle escribe o remate da guerra. Efectivamente, procedentes da incautación, só ingresarían algúns apuntes soltos como estes, moi sinxelos, a maioría a lápiz, xunto con algúns máis elaborados, como este dibuixo dos Anxos do Pórtico da Gloria, que é o precedente do deseño que ele engadiría como ilustración das verbas limiares na edición do libro do ano 50. Tamén no exhaustivo inventario da acta de incautación de 1937 mencionábase un conxunto de 144 fotografías de cruceiros, imaxes que ata hai moi pouco tiñase por perdidas. Pero gracias á labor da miña compañeira Cristina Chavia, responsable do arquivo gráfico do museo, que foi quen de identificalas dispersas, distribuídas de forma, clasificadas de unha forma xeográfica no conxunto do arquivo gráfico do museo. Así atopáronse pegadas en fichas antigas coa letra do antigo secretario do museo, Alfredo García Lén, e que só se identificaba a súa procedencia con un RC, Rodríguez Castelao, que ia ao despegar, a sacar as fotografías das fichas, moitas delas revelaron a inconfundible letra de Castelao, co que témolas actualmente identificadas. E moitas veces tamén aparece o nome da persona que lla envía. A través destas fotos podemos saber que evidentemente Castelao non visitou todos os cruceiros que estudou e que dibuixou e que en moitas ocasións fixo a partir das imaxes gráficas de cruces e cruceiros que lle mandaban desde as 4 provincias galegas, pero tamén de outros moitos lugares. Unha rede colaborativa de informantes no que están nomes como o do tamén seminarista Fermín Bouzabrei, como está do cruceiro de Carril, a que posiblemente tamén se deba esta da fonte de Cea, de San Pedro de Cea, e tamén outras moitas que son anónimas, como estas de Bueu, ou esta do cruceiro de Calo, que evidentemente inspira a composición desta augada feita polo artista. Tamén as curiosas fotografías desta cruz situada entre a Gudiña e Puebla de Sanabria ou a do cruceiro de San Cibrao de Viñas. Estas son tamén anónimas. Pero, como dicía, nada máis se sabía do resto dos materiais que Castelao recopilara e creara para a súa investigación ata moitos anos despois. En realidade, toda esa documentación tiña Castelao en Bos Aires. Non estaba na súa casa de Pontevedra no ano 37, pero non parece lóxico que Castelao marchase a Madrid en xullo do 36 nunha prevista viaxe curta para presentar a ponencia do Estatuto e que non iba a ir con todos eses materiais cando non tería pensado que habería un golpe de Estado que xa lle impediría volver.
E o propio autor aludirá ás circunstancias os avatares que sufriron estes valiosos materiais ao longo deses anos nas verbas lineares do libro. E di, empero, a boa fada, que soupo gardarme de todo mal, quiso salvar os meus deseños e unha gran parte das notas, papéis que se fixeron vellos e aburados de tanto andaren por pousadas distintas. Non sabemos, quizá o máis posible é que os fixeran chegar a América. Hai tamén referencias a un baúl de materiais que el comentaba que se salvaran do bombardeo da súa casa en Barcelona. En todo caso, non descoñecemos como lle chegaron. Pero a través destas reveladoras anotacións manuscritas de Rodolfo Prada, amigo e protector do artista en Argentina, sabemos que as fichas e apuntes de traballo para as cruces de pedra tiñas Castelao e antes de morrer entregáralas para que as custodiase e conservase ata o día en que pudese mandalas a Galicia para que se incorporasen a un museo ou biblioteca onde se dedicase unha sección á súa obra. Pola segunda das notas, sabemos que no ano 69, e tras a morte de Virxinia Pereira, atoparíase no seu apartamento de Belgrano algúns documentos soltos da mesma temática que Prada xuntaría cos anteriores para ese mesmo ano de 1969 enviarlos a Álvaro Gil Varela, outro dos grandes valedores de Castelao, a quen Virxinia xa lle tiña regalado antes as láminas orixinais cos debuxos, as figuras e as fotografías que se publicaran no libro no ano 1950. Todo este excepcional conxunto documental e gráfico que permite coñecer polo miúdo a modélica metodoloxía seguida polo autor no seu traballo e no que se inclúe tamén parte do manuscrito da primeira versión da obra, a parte que se conserva, non se descoñece onde está o resto, así como o texto definitivo mecanografado e corrixido polo autor, acabaría incorporándose por doazón dos herdeiros de Álvaro Gil Varela ao museo no ano 1991. Os materiais son cerca de 500 dibuxos, fichas e anotacións do autor previas á confección da obra definitiva, no que destacan, como vemos, apuntes sobre as diversas tipoloxías referentes das cruces, así como reflexións sobre a numerosa bibliografía consultada. Tamén a investigación na posible orixe das cruces na máis remota antigüedade, con referencias aos traballos de Ramón Sobrino Buigas, ou na búsqueda da posible orixe dos cruceiros nas estelas galaico-romanas, como a estela de Uzande da Estrada, e peza que el mesmo atopara e que fora entregada polo seu sogro á Sociedade Arqueolóxica no ano 28. Unha peza que el reproduciera mesmo no lugar onde fora atopada e que se protagonizara algunhas das súas viñetas humorísticas publicadas na prensa galega dos anos 20. Con esta documentación confirmamos o carácter colaborativo e transversal do traballo, xa que encontramos debuxos de cruces feitas por outros autores, como estes calcos de Enrique Mayer, que se unirían a outros hoxe perdidos que sabemos que hubo, que lle mandara o seu curmán Manuel Rodríguez Castelao, asesinado no ano 37, de algúns dos cruceiros de Rianxo. Tamén nos aporta numerosas fotografías que serviron ao artista para compoñer as láminas definitivas e os debuxos previos a elas, como este de Noia, o cruceiro de Loureiro de Cotobade, ou esta imaxe do cruceiro de Beade que lle enviara no ano 34 o empresario de Ribadavia, José Chao, por indicación de outro seminarista e o fundador de Ultrella, Álvaro de las Casas. Tamén atopamos un bo conxunto de fotos e tarxetas postais de cruces das Illas Británicas enviadas por Plácido Castro, que lle servirían para o estudo comparativo das tipoloxías destas coas galegas.
Neste interés por comparar as cruces galegas coas de outros lugares, temos que situar igualmente a orixe da viaxe que Castelao fai en 1929 a Bretaña como beneficiario dunha bolsa da Junta para a Ampliación de Estudios. A segunda que lle concede a institución despois da que en 1921 lle permitira realizar a viaxe a París, Bélxica e Alemania. No 28 foi un ano terrible para a familia Castelao, pois en xaneiro morre o seu único fillo e o gran golpe emocional que isto supón únese unha grave crise da enfermedade ocular que padecía o artista e que o deixa prácticamente cego. Coa intención de animalo, Losada Diéguez anímao a que solicite de novo outra das bolsas da JAE. É unha bolsa que, para estudar as cruces e calvarios de Pedra de Bretaña, que, promovida pola Comisión de Estudios de Galicia, serálle concedida ese ano, aínda que pola gravedade do seu problema nos ollos non disfrutará ata o ano seguinte. A Bretaña marcha a finais de abril do ano 29, acompañado da súa dona, e durante 4 meses percorre esta rexión francesa estudando e dibuixando as súas cruces, estadía na que fará tamén o magnífico álbum de Bretaña, no que recolle, esteñen as costumistas bretronas, paisaxes, e tamén mantén unha abundante correspondencia cos seus amigos, comentando as actividades e as súas impresións sobre a rexión. A fin da viaxe, Castelao redacta a conclusión do seu estudo na memoria Las cruces de piedra en Bretaña, que presenta na JAE, é un texto que, ilustrado, publicará en galego o seminario no ano 1930. 121 debuxos dos orixinais destas ilustracións incorporáronse tamén por compra á colección do museo no ano 2009. En decembro deste ano 29, a revista Viaje por España publica tamén varios dos seus debuxos de cruceiros galegos e informaba de que Castelao estaba traballando no seu estudo, un tema no que vai a continuar ocupado intensamente ao longo dos primeiros anos 30, tempos de intensa actividade política nos que Castelao iríase convertendo no líder indiscutible do nacionalismo galego. Coa proclamación da República, en abril do 31, el, xunto con outros membros do seminario, traballa na redacción do anteproxecto do Estatuto de Galicia. E nas eleccións de xuño obtén un escano de diputado nas Cortes Constituíntes. Desde entón, os seus maiores esforzos centraríanse en conseguir un estatuto de autonomía para Galicia na creación dun partido galeguista forte do que sería secretario político desde 1933. Con todo, por esta época, segue traballando nas cruces, como así mostran debuxos que fai reaproveitando papéis timbrados do Congreso dos Diputados. Este será tamén o tema do seu discurso no ingreso na Real Academia Galega, lido na Coruña o 25 de xullo de 1964. O texto deste discurso, o título Las cruces de pedra na Galiza, servirá de base para o que finalmente se publica en 1950. Poucos meses despois do seu ingreso na Real Academia e coincidindo co levantamento revolucionario de Asturias do 34, Castelao, que nas eleccións do ano anterior non revalidara a súa acta de diputado, será trasladado como funcionario á sección provincial de estatística de Badajoz, o que en realidade era un desterro político. Desde Badajoz, Castelao vai viaxar en abril de 35 ao Porto para participar na Semana Cultural, organizada polo Seminario de Estudos Galegos nesa cidade portuguesa, no que sería o principal encontro cultural luso-galego celebrado durante a República. Alí, Castelao vai pronunciar na Facultade de Ciencias da Universidade de Porto a súa conferencia Os cruceiros na Galiza e vai proxectar tamén os debuxos que ilustraban o traballo. Despois, en xullo, asistirá tamén en Pontevedra a unha apertura dun curso de extensión escolar organizado polo seminario, na que de novo vai a impartir unha lección titulada Os cruceiros en Galicia, tamén proxectando os debuxos. No 36, pois todos sabemos que volve a ser elixido nas eleccións tras o plebiscito do 28 de xullo, no que se vota favorablemente ao Estatuto de Galicia, viaxe a Madrid coa súa dona, coa intención
integrando o Comité Central da Autonomía de Galicia, que iba a presentar ao presidente do Congreso a ponencia. Pero, co golpe, pois vai a quedar xa definitivamente separado de Galicia e emprenderá un exilio que para él será definitivo. Isto suporía que o seu libro, en cuxa edición estaba traballando, non chegase a ser publicado. Malia todo en América, primeiro en Estados Unidos e despois en Bos Aires, seguirá traballando sobre os cruceiros, revisando, corrixindo ou reestruturando o importante material que recollera ata 1936. Así o revela a interesantísima documentación doada pola familia de Álvaro Gil, na que aparecen debuxos de cruceiros sobre cuartillas co membrete do Hotel Colombo de San Francisco, que os data en xullo de 1939, ou este recorte de un artigo de un periódico de New York Times de Nova York do ano 40. Tamén a presencia de dous textos, un mecanografiado e este manuscrito sobre os cruceiros en Galicia, no que reproduce casi idéntico o seu discurso de ingreso na Real Academia, a conferencia pronunciada en Oporto, datado en Nova York no ano 1940. E, tamén o mesmo texto aparece publicado na revista Galicia de Bos Aires. O 20 de xuño de 1946, nas vésperas de viaxar a París para tomar posesión do seu cargo de ministro sin carteira no goberno de Giral, dá por terminado o seu labor e entregalle o orixinal a Manuel Puente para a súa publicación. Pero este aínda non tenía que esperar uns cantos anos, 4 anos máis, para verse publicado. O libro, no que vai a incluirse unha breve biografía de Castelao escrita por Blanco Amor e traducida por Génesi, e así como un amplio resumen tamén en inglés, ten como data de edición, tal como se recolle no colofón, o 28 de xuño de 1950. Pero Castelao xa non chegaría a velo impreso. Nos últimos meses da súa vida, Rodolfo Prada, Núñez Búa e Luis Seoane, sabedores do seu próximo final, organizan rapidamente a edición do libro e deciden tirar en decembro do 49 o primeiro prego do libro para que Castelao pudese asinar, aí o vemos, pois algúns dos chamados exemplares especiais que están numerados e dos que o Museo de Pontevedra conserva o exemplar número 10. E, pois creo que xa me vou pasando, non quería pasarme máis, entón, pois nada máis, moitas gracias. Agora, se lles parece, facemos a proxección destas imaxes de Bos Aires e despois, se há lugar ou queren, pois podemos fazer algún coloquio, non? As imaxes complementan bastante o que se dixo, porque contan a chegada de Castelao a Bos Aires até a morte e incluso despois con bustos e estatuas que se abren, non? Que se dedican. As imaxes foron tomadas por Eligio González nos anos que o donou creo que a Consellería de Cultura máis tarde, e que foron, organizadas e ordenadas polo Centro Galego de Artes de Imaxe. Non hai moito tempo. Empeza coa chegada de Castelao a Bos Aires, procedente de Montevideo neste caso. E vamos a ver... Menos luz, por favor. Menos luz, para que si non. Esta é a chegada ao Porto de Buenos Aires. Aí se ve que está acompañado por algúns que foron a esperar a Montevideo, entre eles Prada, creo que en Búa e outros. Desde aquí non se ve moi ben, pero, en fin, algo deso hai. Por tanto, isto sería o momento inicial
da segunda fase de Castelao en Bos Aires. E aquí xa se reproduce o banquete, creo que é o do 1944, no que foi lanzado o libro Sempre en Galiza. E, ademais, no que por primeira vez, según algúns testimonios que presentes, se falou dun futuro goberno provisorio de Galicia que sería despois o Consello de Galiza. Houve moitos discursos e un deles que está publicado, en fin, na obra de Castelao, o discurso onde dice que non é político, que deixou, pero que viveu toda a vida coa lápiz e coa pluma e agora ten que vivir coa palabra. Esa está Prada, por exemplo, e Puente sale para ali, non? Estaba antes. Sí, bueno, O de bigotiño, así. Sí, Puente está. Foi casi onde entrou en contacto con él. Sí. No, esa máis tarde. Marín é o 47, máis ou menos. Ahora, despois desto, vai vir a saída para París. Aquí está Puente, este é Villaverde e Avelino Díaz, que está detrás. Está detrás, sí. No, eu creo que este é o que sempre en Galiza ainda, me parece. Creo que isto é unha mistura de imaxes, o sea que non están datadas, non? Pero, bueno. Até outra vez Puente, este é Alonso Pérez, que era da Federación, e Avelino, de Meira. Este está moitas veces, pero non sei quen é. Non sei se... E Castelano é falta que vos diga quen é. Sí, que aquí ao fondo, sí. E detrás, non sei se Emilio, ese Pita. No, Pita non é. Non Pita Romero, Emilio Pita. No, Emilio Pita, non me parece. Pero, bueno. Ese do puro é Prada. Aí está Prada, sí. E aquí Alonso Ríos. Sí. Este, sí. Ese rei Baltar, me parece que... Este é Vaz Castelao e aquel é o que non son capaz de identificar. E ese é a Brairo, que está ao fondo. Ese é a Braira, sí. Bueno, visto desde aquí non son... Sí, no, pero a Braira, sí. Bueno, está no centro galego. Está na biblioteca do centro galego. Sí. E este Prada. Prada máis novo, non? O Prada que... Este... Bueno, esta é a saída para París, creo. Navi France. De Navi France, aí. No 46. Fins de xullo do 46. E está subindo o paquete, e aquí están os que o despiden, entre eles, este non sei se é Valenzuela. Acompañan a Montevideo moitos. No, pero este en Buenos Aires. Pero saen de Buenos Aires a Montevideo van con el. Sí, pero non sei se iba que grababa as fotos, as imaxes. Este é despedido, creo que en Buenos Aires. Porque a base é multitudinaria, como se pode ver, non? Non digo, pero que acompañaban a comisión que iban ata Montevideo. Sí, pero eso... Pero non foron para París, eles quedaron lá. Aí están, claro, exactamente, que están aí está Castelao despedíndose, e hai algúns que van hasta Montevideo, probablemente, sí. Eso é el Pidio, Villaverde, pero xa está enfermo no centro galego, con Alonso Ríos e con Puente.
E aparecerá Virxinia de inmediato. Eso debe ser xa no 49, así, non? Sí. Está Pitoño, que non ve nada, o pobre. Está Virxinia, sí. Hai que conseguir alguén que lea os beizos para Sí, saber o que di. claro. Algo se podría, sí, se podría conseguir, sí. Sillas. Me interesa limitado. Mira, o fillo Afonso de Xesús de Braga. Isto xa é o velorio. Sí. Pois aparecerá embalsamado, aí está. A bandeira temos na academia, a bandeira que está aí. Que era a bandeira do Consello de Galiza, non? Bandeira do Consello. Está na academia. E agora o enterro que é espectacular. Só superou o enterro de Vita. Sí, e para ser en xaneiro, iban bastante abrigados, no verán austral. Aí está de novo o puente e creo que é o directivo do Centro Galego, pero non sei quen. Aquí está xa no Panteón da Chacarita. Pois vai salir outra vez o Panteón con as imaxes. O modesto Panteón. Bueno, era propiedade do Centro Galego. E, de feito, Castelao está nun local do Centro Galego, non é do Consello de Galiza, nin é de un centro provincial. Este é cando inauguran a estatua xa con Alonso Ríos aí. Sempre son de a Quinta de Olivos. Eso debe ser no centro de Lugo, sí. Sí. No, eu creo que son a Quinta de Olivos. Pero era do centro de Lugo. Do centro lucense. O Lucense, vamos, sí. E este xa é máis tarde. Pero aí con bastante máis anos. Non, este é Sánchez Millares, O Sánchez Millares. que é de Noia. Pero isto xa é un busto. Iso que está... Ai, non é, non. Está no Centro Galego. Eso que está no Centro Galego de Buenos Aires, sí. E aí están, pois... Está Rosalía, está Concepción Arena. Estos. E logo ainda vai vir unha homenaxe con flores e todo eso no Chacarita de novo. É o que está no Centro Galego. Ou estaba, non sei se sigue ali. E agora unha ofrenda floral, que ten que ser no 71, así, porque este foi presidente do Centro Galego no 70, así, o Sánchez Millares. Que era era un dos novos xa. As enfermeiras con... As enfermeiras aí. Sí, o seu uniforme. Sí. Outra vez ao Panteón. Non vai aquí unha ofrenda que ten certo sentido político, porque lle poñen flores a distintos enterrados aquí, e unha delas, que lle pon a Suárez Picallo, é o seu especie, en certo modo, discípulo, Valentín Fernández. Vai vir agora. Que xa daquela era o dirixente do Consello de Galiza. Este é Alonso Pérez, e este, non sei quen é, desde aquí non podo identificalo. Millares, quizás, outra vez, non?
Alonso Ríos, que aí xa velliño, Alonso Pérez tamén aí. E ese é Valentín Fernández, que está aí no centro. O peronista. Foi de todo, me parece, non? Peronista. Bueno, ser peronista en Argentina non é nada difícil, eh? Exactamente. Este que ven aquí tamén, detrás de Alonso Ríos. E aí vai a poñer esta coroa a la Castelao, pero a súa de Picallo poñe unhas flores o Valentín. Sí, aí está. Estamos acabando. Moi ben, pois isto foi posible gracias a que unha persona con certo gusto e foi gravando pouco a pouco algúns actos dos exiliados ou dos emigrados en Bos Aires, a que conservou isto. Tamén conservamos moitas outras grabacións que deso empezou a funcionar no Consello da Cultura Galega o Arquivo Sonoro gracias a aquilo que se recuperou de Buenos Aires. Despois o restaurou o CEGAI e hoxe, por xestións da Academia Galega, puido estar aquí, de modo que esta historia, breve historia, desta peza que necesita certa explicación, pero que creo que complementa e cerra ben estes momentos da cultura galega dedicados a Castelao. Sí, non sei se estades ustedes... Vamos. Há unha pregunta ali. A ver. Que Monteagudo citou. Sí. Nada, unha curiosidade nada máis. Que supoño que terá unha resposta moi longa, pero por saber máis ou menos en que está baseada estas diferencias ou reproches entre Blanco Amor e Castelao. Seguramente sabe máis que el camín destos José Manuel Núñez Seixas, pero ten que ver con algo que el mencionou, que bueno, el coa Federación de Sociedades Galegas non se entendeu moi ben, porque a Federación, si ti que tal, corríxesme, porque a Federación tiña unha orientación un pouco máis á esquerda, claramente á esquerda. El en Buenos Aires estaba moi relacionado con un sector puente e tal, máis conservador, o propio Prada, sí. Castelao ali estaba con xente da colectividade, pero un pouco da elite, tirando máis conservadora. Bueno, a directiva da Federación tiña orientación claramente á esquerda, socialista, republicana, comunistas tamén. El comentou como Blanco Amor, que era dos intelectuais da Federación, porque a Federación eran os que xa estaban ali antes do 36, como o caso de Blanco Amor. Era xente que estaba en Buenos Aires desde antes. Bueno, parte do desencontro viña porque os que chegaron, como el dixo, os que chegaron despois no exilio, bueno, non se entendían, tamén había rivalidades intelectuais, non, entre eles. E logo hai un punto no que Castelao, a política de Castelao de Galeusca e do Consello de Galiza non era ben vista por estes sectores máis de esquerda.
Agora mesmo na revista Grial, no próximo número, vou publicar 2 cartas que Núñez Búa e Seoane mandan aos galeguistas do interior que estaban reconstruindo o partido, onde lle ofrecen crear unha delegación do Partido Galeguista en Buenos Aires, explicando que a liña de Castelao non conduce a reconstruir o Partido Galeguista e eles non están de acordo con esa liña. Entón, concretamente, no caso da Federación non era tanto un desencontro entre galeguistas, sino máis ben un desencontro cun sector de esquerda republicana. E a iniciativa de Castelao de crear centros provinciais, como tamén explicou el, que se empezan a crear no 42 ou 43. Primeiro do Ourense, non? Despois Lugo, 42, 43. Era, visto desde a Federación, era unha especie de contrapolítica. A Federación agrupaba todas as sociedades comarcais, locais, parroquiais, 400 e pico, xa estaban afiliadas á Federación. Entón, para que crear centros provinciais? Xa o dixo el, non? Blancamor dille, pero vamos a ver, vostedes non están en contra da división de Galicia en provincias. Entón, a que ven crear... Bueno, non sei se me explico. Aí hai varios elementos de choque que teñen que ver con concepcións políticas, con estrategias políticas e tamén con estrategias de traballo dentro da colectividade. Non sei se... Sí, no, estou totalmente de acordo. Hai que dicir que os desencontros entre Castelao e Blancamor xa viñan de atrás. Concretamente, cando no ano 35, se non lembro mal, Blancamor, que tiña era un pouco Pepito Grillo, ímolo dicir así, unha absoluta consciencia crítica, era un galeguista que ia por libre, que nunca se suxetaba a disciplinas partidarias, tuvo un momento nos anos 20, porque el fora unha sorte de alumno de Vicente Risco, antes de emigrar, pero Blancamor tiña un soño do que o galeguismo debía ser, que unha sorte de populismo republicano, urbano, etcétera, que non se correspondía ao seu suizo co que o Partido Galeguista era e desenvolvía. E aí xa teñen unha primeira tirapuxa epistolar no ano 35, pero ao mesmo tempo entre eles había unha fonda e mutua admiración intelectual. Porque, de feito, as cousas, de cando Castelao publica cousas, quen as dá a coñecer en Bos Aires nunha tertulia, eso conta o Blancamor nun artigo en Céltica, é Blancamor, para entusiasmar, para dicirles, miren o que se fai en Galicia, señores intelectuais porteños. Quen pronuncia a oración fúnebre en 1950 é Blancamor, porque tamén era o que tiña certa capacidade literaria para facer algo realmente ben feito, pero hai todas estas disputas. Hai que ter en conta tamén que, claro, os sectores socialistas da Federación, a Federación xa houberon a primeira escisión no ano 29 entre pro-galeguistas e socialistas, e o sector socialista da Federación era moi internacionalista e profundamente antigaleguista. É dicir, os artigos que se podían ler en Acción Gallega contra o uso do galego, etc., nos parecerían hoxe escritos por alguén de Vox, directamente, ou de, como se chaman estes, de Hablemos Español. Só co argumento, o único variable o argumento, de que temos que ir con un idioma universal, entre mentres, adoptemos o castelán. E, ademais, había outro elemento, que era o galego a que nos lembra, a aldea, que nos lembra aquelas discusións de xente maior, o caciquismo, o atraso. Temos que ir. Iso se modera nos anos 40, así que é certo que aí a presencia de castelouros exilados fai que na Federación eses tons desaparezan. Pero a fonda antipatía cara ao galeguismo que hai en algúns sectores da esquerda emigrante, digamos, persiste. E despois ven, sobre todo, a estrategia confederal, o discurso confederal de Galeusca non gostaba. É dicir, a Federación, que Blancamor dio tamén neste artigo, nosotros os emigrantes, nos o que queríamos era a restauración da República, os estatutos de autonomía, e estaba ben así. Para que agora crear máis frontes divisionistas? Por poñelo así, tendo en conta que eran dous intelectuais que tamén tiñan os seus egos, etc., etc., que isto sempre pasa. Tamén hai que dicir que logo hai unha especie de, digamos, de reconciliación, porque, como se señalou agora, Blancamor dá o discurso do enterro de Castelao, a oración fúnebre da Blancamor, ele é o que se encarga de editar Alba de Gloria,
que tamén aparece nos anos 50, é Blanco Amor o que se prepara a edición da Alba de Gloria, ao mesmo tempo que outro intelectual que estaba máis ou menos nesa liña, aínda que non abertamente polémico con Castelao, que era Luis Seoane, realmente Luis Seoane é o que se encarga, acabo de comentar ahora Ángeles que hai tamén cartas na Penzol que botan bastante luz sobre o proceso de produción de cruces de pedra, e Seoane realmente que se fai cargo da edición de cruces de pedra, o que está ali ao pé do cañón corrixindo probas e levando a imprenta e tal, é Seoane. Seoane foi o que fixo posible materialmente que se editase ese libro. É dicir, que as discusións ao final eles mesmos se decatan que foron disensións de momentos determinados, pero que non teñen nada que ver coa figura, digamos, coa tamaño, coa estatura histórica, non? Que ten a figura de Castelao, que ademais eles foron, tanto Blanco Amor como Seoane, foron dos grandes contribuidores a crear o mito de Castelao. O sea, realmente son, digamos, momentos concretos de discusión entre eles, pero que ao final, pues, eles mesmos se decatan de que a cousa, a dimensión da figura de Castelao vai moito máis alá que eses desacordos que teñen. Moi ben. Alguna pregunta máis? Bueno, pois se non é así, entonces cerramos esta primeira sesión dos momentos en Pontevedra con máis sabiduría do que trouxemos aquí, polo menos os que asistimos, os que falaron, creo que xa traían, e ata outra próxima convidada que nos poidamos ver aquí ou noutro lugar. Gracias a todos pola súa asistencia.